Xaneiro remata con apenas 4 días traballados polos mariscadores apenas areos. Os cupos están fixados en 5 kilos e custa topalos pola escaseza de recurso. O marisqueo a pena pobra do Caramiñal non está a pasar polo seu mellor momento. Esta maña os profesionais acudiron á Praia dos Areos na derradeira xornada de traballo do mes de Xaneiro, na que os resultados distaron de ser moi positivos. E non máis que estueron aquí traballando, eh, o sector estuvo traballando dende o jueves da semana pasada, dous días, e eh, están eh, ata hoxe tamén, e os topes eh, daqui ahora mesmo están sendo de 5 kg por, por persona por mariscador e non pode quitar máis, non pode quitar máis porque as playas quedan sin, sin, o, sin o fruto sin o, e ainda así estamos con calibros constantes porque eh, a talla o tallaje é o xusto Apunta que o colectivo AP está con topes mínimos de 5 kilos por mariscador. Sen embargo, os prezos tampouco están a acompañar a pesar da escaseza de produto. Preguntamos de un, a un mariscador que acaba de marchar. E, que Ayer que estuvera o precio o mínimo estuvo en 10 euros e o máximo en 11. O sea, a diferencia en eh, precio nada é un euro de diferencia dun, dunha boa talla estaba falando normalmente acabo, acabamos de facer uns topes aquí a, a un tallas máximas que traía eh, trin, estaba dando 38, 39 milímetros e ao mínimo son 35 milímetros estaba falando de japónica que son, son as medidas que teñen entón se decidiron outras cofradías xa non traballaron esta está traballando e este mes viñeron a traballar estes días e xa se acaba para quitar un, un pouco para pagar o, o que é o seguro. Estiveron no banco case as 4 horas completas para recoller o cupo diario. Hai que traballar por todo e é, é donde o aba. As si cun, cunha zona determinada donde realmente non, non abundou moito a agua dulce, porque os surcos están para ver nas playas, son esas zonas onde a traballo a área, pero tamén os surcos por onde anduado a agua dulce. Entón, houve un mortandá, están polas mallantas, o marisco, eso. O sea que, por parte deles, teñen que estar a quitar o mínimo para que quede algo Pro... A ver, a ver si no, no mes de, de marzo e abril o cambiaren as temperaturas, a ver si, si desoba un pouquinho e lle medra un pouquinho o marisco, porque senón estamos en tallas mínimas. E apunta que a meixa está a comenzar a desobar, polo que en abril xa agarda que haxa novo recurso, aínda que non moi crecido. Eh, eso, de, de depois, quizás para o mes de, de marzo ou abril, máis ben junio, aí xa faremos de outras tallas. Ahora mesmo estamos a tallas mínimas, hai que estar con calibre constante con eles. En Xaneiro, o marisqueo a traballou catro días nos areos e todo parece indicar que en febreiro non o farán. É que non poden. Eh, non sei na outra playa, agora mesmo estamos na playa aquí de Arenales, en esta playa xa non se pode dar máis porque non, non, non hai. É que é un, ese tope, eh, traballando con rastros en, esta, en este, en, este, en, este, terreno, que abarca moita, moitos metros cuadrados, é que se teñe que botar tres horas e pico, 4 horas rastreando, Entonces, eso indica, a, a, o sea, indícanos un pouquiño a cantidad de calidade que hai Quedaría outra Playa de Raposiños, pero me dá a min que, como se estuvo traballando ali no mes das Navidades Me dá a min que, neste tempo, as aguas están frías e o marisco non desarrolla O Marisqueo da pobra comezou o 2024 con pouco recurso e prezos baixos en lonxa Que non son o suficientes para elevar un xornal